Con tan só facer clic na web de turismo da Deputación de Lugo, empresas e profesionais do sector poden acceder ao apartado especial COVID-19, un novo espazo creado para facilitar a desescalada e adaptación á situación derivada da crise sanitaria. Nela topamos documentación sobre o plan de transición cara á nova normalidade do Ministerio de Sanidade, de reactivación do sector cultural e turístico, con recomendacións da Organización Mundial de Turismo. Servizos gratuitos de asesoramento persoalizado a empresarios, autónomos, persoas traballadoras e emprendedores. Axudas dispoñíveis para paliar o impacto económico e laboral e medidas de financiación fiscais de seguridade social adoptadas ante o momento excepcional xerado pola pandemia. A web dá acceso tamén a programas e materiais formativos de balde. Inclúe manuais de boas prácticas e prevención de riscos, protocolos de actuación e mesmo informes sobre a incidencia do coronavirus no sector. E como son tempos de introducir cambios, a web de turismo da Deputación ofrece recursos para promocionar a provincia como destino seguro e de calidade, en actualización permanente. Da provincia de Lugo.